O BNG de Boiro vén de presentar varios escritos solicitando melloras no colexio de Cespón. Trátase de servizos tan básicos como a conexión á rede de saneamento ou a instalación dunha cuberta. Entre elas, pois, é a conexión ao alcantarillado, que nos tempos en que estamos ainda está sin conectar, coas consecuencias que eso ten moitas veces de desbordamento polo monte abaixo. Tamén solicitamos, a través dunha alegación orzamento, que se faga unha cuberta desde a esquina do pabellón por este tramo, estes metros que é onde paran os autobuses, e os nenos cando chove teñen que estar aquí, os que lle tocan na parte de arriba póñense a pingar, entón é unha cuberta simple para protexer os rapaces cando hai mal tempo. A través dunha moción demandan tamén medidas para incrementar a seguridade viaria nos accesos, como a construción dunha beirarrúa ou a instalación de alumeado. Melloras de seguridade para este vial, desde esta carretera que conecta ca Xeral, que é a C305, pois concretamente solicitamos unha beirarrúa e uns puntos de iluminación para darlle seguridade ao vial. Recordar que no inverno aquí, despois do horario lectivo, fanse unha serie de actividades extraescolares e cando rematan esas actividades no inverno é noite, lóxicamente, e entón vemos moi necesaria para a seguridade dos peatóns e da xente que ven aquí a recollelos, pois que estea o tramo ben iluminado e coa beirarrúa necesaria para poder darlle a seguridade aos usuarios.